Divisa, Extremadura, Arraya, Baliza, Beira, demarcación, división, extrema, limiar, limite, marca, marxe, raya, separación, marco. Unhas pedras nos extremos, iso xa era da miña veciña. Pouquiño a pouco iría medrando, do camiño to postera viña. Aquí comeza este espazo que se chama o marco, que nos gusta denominar así no Galiportus, porque é só para atrevidos, só para aqueles que non atenden a rayas políticas e que lle gusta sempre cruzar para máis alá. Ola, moi boas, benvidos e benvidas unha vez máis ao voso Galiportus, a este espazo galaico-portugués, hoxe en formato do marco. Eu son Germán Estevez, do Germano á portuguesa, e aquí estades, como digo, neste novo espazo para falarvos desas cousiñas que están do outro lado das fronteiras administrativas, hoxe falando novamente do galego de Asturias. E despois daquela entrega que fixéramos falando ca xentiña de Axuntar hai uns meses e que podedes escoitar, está disponible xa nas plataformas como episodio inaugural desta nova temporada do Galiportus, hoxe facemos unha segunda parte do galego de Asturias enfocados no primeiro dicionario que saiu agora do dicionario do galego de Asturias. Un dicionario que di así na súa introdución: este dicionario do léxico da lingua galega da comarca do Eo Navia nace da necesidade vital de recoller un bon número de palabras referidas á nosa lingua, unhas aínda vixentes hoxe en día e outras xa prácticamente desaparecidas e esquecidas. O dicionario do galego de Asturias, DGA, formouse da recolleita feita a un bo feixe de informantes e de outras dúas fontes importantes, unha a proporcionada por aquelas obras escritas na lingua galega do Eo Navia e outra a serie de vocabularios existentes da comarca. Ademais da importancia da consulta do Dicionario da Real Academia Galega, edicións do 97 e 2012, o Dicionario Xerais da Lingua do 86 e máis o Dicionario de Dicionarios 2001-2011, a isto sumáronse as 3 teses de doutoramento que trataron o galego e o naviego, o galego exterior ás fronteiras administrativas do 99 de Xavier Frías Conde, o galego de Asturias de 2003 de Xoán Babarro González e a contribución ao dicionario galego, o léxico do galego de Asturias de Carlos Xesús Varela Aenlle de 2014. Do mesmo xeito, para resolvermos algunhas dúbidas, foron indispensables outros vocabularios das comarcas próximas, como os de Aníbal Otero Álvarez sobre Sanxurxo de Piquín, do ano 77, e de Gloria Bahamonde Travesa sobre Arante e Cedofeita, en Ribadeo, tamén do 77, así mesmo como de Josef Fernández sobre a Estierna Ibias, de 1960, ou de Josefina Pérez sobre Tox Navia nos anos 88-90, ou de Trinidad Larré Méndez del Río sobre Santa María e Vigo en Navia do 2007. No que respecta aos vocabularios, consideramos fundamentais unha serie de dicionarios de apoio, que non vou nomear agora todos, como por exemplo os de Bernardo Acevedo Güelves e Marcelino Fernández Fernández, o de Boal por Ofelia Santamarina, ou el de El Valledor por Celso Muñiz Gómez. En definitiva, o Dicionario do Galego de Asturias inclúe o espazo xeográfico dos 19 concellos de lingua galega da área dialectal e o naviega, que son Allande, Boal, Castropol, Coaña, Eilao, El Franco, Grandas de Salime, Ibias, Navia, Negueira de Muñiz, Pezós, San Martín de Oscos, Santalla de Oscos, Sant Tirso de Abres, Tapia de Casarego, Taramundi, Abeiga, Vilanova de Oscos e Villaión. E para falarmos deste maravilloso dicionario do galego de Asturias, que saiu hai nada
que xa está disponible en moitas librerías, en outras non tantas, porque xa o noso convidado fai así ca cabeza como dicindo isto está se nos indo das mans. Está connosco, que acabades de escoitar tamén o seu nome, Carlos Xesús Varela Aenlle, é o autor deste dicionario. Carlos, natural de Castroverde, mais que fixo moita vida en Castropol, na zona oriental de Asturias, da Asturias galegófona, xeógrafo, etnólogo, presidente da Xuntar, académico da RAC nesa rexión desde 2004. Moi boas, Carlos. Estaba dicindo que non, porque a Xuntar xa non é o presidente, efectivamente. No. Bos días. É dicir, non son o presidente da Xuntar. O presidente da Xuntar é Moisés Cima. Correcto, é Moisés, que aparte falamos con el aí. Eu sou presidente da Asociación Cultural Abertal. Correcto. Presidente de Abertal, presidente de Axuntar, a Asociación pola Normalización do Galego de Asturias, é Moisés Cima. Exacto. Benvido, Carlos, a esta túa casa, a Radio Allariz. O primeiro, algo xa comentaches cando fixemos aquela entrevista sobre as túas raíces aí na raya do lado asturiano. Contanos, recórdanos un pouco, refrescanos a memoria como é esa relación tan íntima túa con Asturias. A ver, primeiramente é un placer estar aquí en Radio Allariz, que xa estive nos anos 90. Volvo a estar nesta que considero a miña casa, porque a miña parella é de Allariz. Entón, bueno, as miñas raíces son como unha especie de cóctel, sempre digo, non? Eu nací, claro, oficialmente pon Castroverde, pero é porque meu pai estaba destinado ali como mestre. Eu non teño vinculación de nacemento con ese concello. Coñecino despois, porque eu solo pasei un ano aí, un ano da miña vida, o primeiro ano da miña vida. Despois xa pasei a Terrachá, pero parte da familia é da zona da Terra de Sarria, e despois outra parte de Láncara, o Corgo, e despois a miña vinculación xa se foi cara a Río Torto, a Pontenova, Taramundi, onde teño unha rama que tamén agora xa afinou, e despois meu pai foi, despois de varios destinos por toda a península, pasamos a Castropol, onde xa meu pai pois foi mestre 11 anos ali. Entón, bueno, meu pai sempre se preocupou de que coñecéramos moito a comarca. Tiña 6 fillos, metíanos nunha rancheira e todas as fin de semana levábanos sempre a algunha aldea, polos Ozcos, por Eilao, onde fose. A pena foi que daquela non tiña cámara, porque realmente daquela estaba a sociedade que era agraria tradicional, estaba moi viva. Entón era unha preciosidade ver aínda os horros con teito de palla, as casas con palla, prácticamente pois eran pistas de terra, non estaba nada asfaltada, era pois o que chamaban Asturias esquecida. Ao final, pois, bueno, era un pouco diferente o que era Castropol, como unha vila mariñeira que tiña Ribadeo en fronte, e as Figueiras e a Veiga, que eran vilas de todo o que era o conxunto de aldeas que había pois por todos os concellos do arredor. Tamén vinculeime moito cos nenos que había en Castropol, porque ali había unha escola fogar. Entón, non tiñan escolas nos Ozcos, Pezós, Eilao, e mandábamos ali. Entonces a min dábame como certa pena, non? Porque eles tiñan un vocabulario moi bo e realmente ás veces tampouco eran moi ben tratados polos mestres, todo hai que decilo. Eran como unha segunda clase, entre aspas. Entón, con referente aos nenos que vivíamos pois na vila. Aí foi cando eu empecé a ter certa conciencia, non tanto de clase como de lingüística, non? De que había unha lingua por un lado, que era a que nos daban na escola, que era o español, o castelán, e por outra parte vía que había outra que era totalmente diferente, pero que
era moi semellante a que eu escoitaba os meus avós na Ponte Nova ou en Teramonte. Entonces, para min, unha silva era unha silva, pero non unha zarza. Entón, a partir de aí foi cando fun eu collendo conciencia da cuestión. Despois xa, por cuestións laborais, meu pai pois foi destinado xa a Oviedo, a Lugones, concretamente, Estanciero, pero non perdí nunca a vinculación, porque todos os braos marchábamos aló, hasta que, bueno, meu pai pois foise desvinculando tamén pola cuestión de que fomos vendendo todas as propiedades que tiñamos, e así foi a historia da miña vinculación. Como avanza un pouco esa, despois da infancia, esa túa vida cara a adultez? Como mantés os vínculos tamén a nivel académico? Un pouco contanos como vas a ir fortalecendo lazos, investigacións, ata chegarmos o día de hoxe con este maravilloso dicionario do galego de Asturias. Xa sei que o resume non é moi fácil facelo rápido. Bueno, podo sintetizalo. A cuestión foi de que xa de rapaz tiña conciencia lingüística. Entón, xa despois de toda esa conciencia lingüística, o que pasou foi que vin que había certo movimento na comarca de mestres, especialmente, que daquela, xa cando apareceron as autonomías, empezouse a falar moito do bable, pero non se falaba nada da parte occidental. E eu digo, a mí non me parecía aquelo bable. Entón, porque eu, claro, ao estar no centro de Asturias, empezaba a coñecer todo o que era o proceso de normalización do asturiano. Mesmo eu teño cursos de asturiano, e sei máis ou menos falar asturiano. Entón, decía eu, este sistema lingüístico non é igual que o do Occidente. Entón, un día, sorpresivamente, vexo que se instaura unha mesa de defensa do galego de Asturias, a MDG, por Beni. Anos 80, 90? Foi nos 80. Ainda que xa viñan, había certos movimentos que xa estaban no ano 70, especialmente no 75 e 76, porque é unha parte da historia que non está contada e que algún día deberíamos contala, porque hai pouca xente que xa sabe. Por exemplo, o sindicato Comisións Labregas tiña militantes en Castropol nos anos 75 e 76. O Partido Galeguista tivo agrupación na República en Castropol. É dicir, son datos que o asturianismo, e digo certo asturianismo, non todo o asturianismo, oculta. É dicir, se se fai unha edición facímile, como se fixo, dun dos xornais que se editou en Castropol, El Aldeano, podes ver perfectamente que o autor, que vive en México, creo, actualmente, Xavier Coronado, fai un apartado do asturianismo que aparece no xornal El Aldeano, pero non fai ningunha mención ao galeguismo que aparece nos números do Aldeano. E aparecen charlas de Castelao en Castropol, aparecen moitas referencias ao Partido Galeguista e a movimentos agrarios. E todo iso está totalmente sin estudar. Entón, despois de nacer xa a MDG, eu xa me vinculei a MDG, e a partir de aí foi cando realmente pois produciuse non sei como decir, unha bomba en Asturias, porque pensábase que esa parte pois falaba asturiano occidental. Bueno, aínda hai hoxe xente que o di. Entón, a partir de aí sempre se pensou desde a MDG, desde a mesa, que estaba moi coaligada coa mesa de normalización lingüística que había en Galicia, pois facer un dicionario, facer diversas unidades didácticas, pero foi un movimento que foi esmorecendo, que conseguiu un aspecto fundamental, que foi cando se reformou o Estatuto de Asturias, que por primeira vez inclúese a palabra gallego-asturiano nunha lei de uso de bable, que foi no 88. Temos que decir
que foi aprobada polo PP, polo PSOE, polo PC, daquela era PC, e co único voto en contra do Partido Asturianista, que tiña un diputado. Eso hai que decilo. Ano 88. Ano 88. E esa lei foi aprobada graciñas a un conselleiro que era de Tineo, de la Cera, que foi o que fixo todas as negociacións, e fixoas moi ben. Entón, a partir de aí foi cando apareceu, e o Partido Asturianista aduciu que iso ia traer moitos problemas posteriormente para o que era o desenvolvemento da normalización do asturiano en Asturias, porque eles partían dunha idea bastante monolingüe ou bilingüe, castelán-asturiano, pero o galego pois ainda o di o líder actual, Xoán Xosé Sánchez Vicente, que é académico da Halla, curiosamente. Entón, a partir de aí foi cando houbo unha especie de soporte legal, que é un soporte legal moi feble, moi débil. Non é tampouco a situación que hai en Galicia, en que se poida reivindicar en diversos eidos ou noutras materias. Ali non se pode, realmente non. Isto comentámolo, como sabedes, no outro episodio, as cuestións da loita que tamén desde a xuntar que se está levando a cabo por esa normalización, unha vez que hai o marco normativo que comentas e que está claro, ou debería estar claro, que o que se fala entre o EO e o Navia é galego, que pasa que, bueno, é a cuestión administrativa asturiana, non? E as loitas a correlación de forzas, non? Que comentábamos un pouco ali. Eu quería que nos enfocáramos un pouco evidentemente, falando do que queiramos sobre a cuestión, porque ao final está todo relacionado, pero que nos enfocáramos un poquinho máis no que é a cuestión do dicionario propiamente. Como chegas, Carlos, a arrancar este proxecto, unha vez xa na militancia, na conciencia da lingua, en saber o que significa o galego do EO e o Navia, como che ven á cabeza? Bueno, tamén publicaches xa desde os anos 2000, colaboraches en revistas como a Freita, Britannia, publicaches de toponimia do EO Navia, fixeches traballos importantes, pero para chegarmos a este premio, que por certo non o comentei, Premio Folgueira deste 2024, ali estivemos celebrando contigo este grandísimo premio, os premios de axuntar, non? Sobre o galego de Asturias, premio que recibiches gracias a este dicionario. Como vai o engranaxe? Como avanza a cousa hasta que te atreves? A ver, eu son experto en desenvolvemento local, entón eso creo que trae abonda sensibilidade co que é a poboación en sí. Entón, eu estuve un investigador na Universidade de Uvieu, o que me trouxo, pois, proxectos desa zona, especialmente deseñar rutas de sendeirismo, 12 concretamente. Eso levoume a, pois, xa tiña amizades e ao final, pois, afondar no que eran esas amizades, vellos camiños arrieiros ou vellos camiños que había reais, facelo rutas de sendeirismo, non? Eu sempre, desde neno, non sei se é que xa era, sinto decilo así, pero bueno, peco, non teño humildade nese aspecto, de lumbreira, entón iba apuntando todas as palabras que ian dicindo pois os veciños, a xente, tiña miñas libretiñas de campo con todo, e os dibuxiños aínda están pola casa. Entón, ao final, pois, unha vez, falando na cuestión nunha reunión da Mesa de Defensa da Lengua de Asturias, falouse de facer un dicionario. Eu pensei, no? Isto aos comezos da mesa, nos 90 xa. Sí, xa nos 90. Entón, había un vocabulario recollido que recolleran por veciños, pero era como unhas fichas que moitas veces pois non tiñan tampouco a descripción, non? Faltaba como unha especie de soporte científico. Eran palabras collidas así
chou, entón, moitas veces temáticamente, co sistema este que lle chaman palabras e cousas, é dicir, palabras de carpinteiros, palabras de ferreiros, palabras de labregos, pero non un corpus enteiro, léxico, non? Pero ese foi o xerme. A partir de aí, pois eu, nun proxecto que tiña de desenvolvemento local, que me tocou que tiven que ir a Madrid, na Real Academia Española, eu sabía pola Mesa de Defensa do Galego de Asturias que Damas Alonso, que era un erudito da zona, intentara facer un dicionario nos anos 40, onde o galego estaba moi vivo, pero Damas Alonso morreu e non se sabía exactamente a onde fora parar ese dicionario. Eu sempre digo que non son o primeiro autor dun dicionario, porque el intentou, no. O que pasa que ao final non o conseguiu. Tamén a Cebe e Huelves, aínda que a Cebe e Huelves chamalle vocabulario do bable do Occidente, cando realmente todo galego, prácticamente todo o que hai na súa obra. Nos dous autores, que son dous autores, Marcelino e outro Huelves. Pero eu, a miña sorpresa foi que estando nese proxecto na Real Academia Española, fixen amizade, que xa o contei varias veces, con unha das bibliotecarias, e díxome: tú vienes de Asturias. Dixen eu: sí, estou con este proxecto e tal. E dixo: pues hai unhas cajas de zapatos en el sótano con unhas fichas que vinieron de aí. Eu quedei así como medio noqueado, digo eu, e pensei, encendeuseme rapidamente a bombilla, digo eu, vai ser o dicionario de Damas Alonso que o debeu depositar aquí. Quen realmente o depositara fora a viúva, porque os fillos non sabían, nin os sobriños, non sabía ninguén onde estaba. Entón, a miña sorpresa é que me subí unha das caixas e vexo as fichas e son unha maravilla. É dicir, fai dibuxiños ao lado das fichas, das pezas. As plantas ás veces pois pon que as ten metidas no peto, pero que non sabe exactamente que planta é, pero denótase pois unha sensibilidade moi boa. El céntrase especialmente nos Tres Ozcos, en parte de Castropol, que a súa muller era desa zona, especialmente das Campas, e despois ten cachos de Taramundi e del Franco, de Tapia, pero non se mete na zona de abaixo. Ten 2 ou 3 palabras de Ibias, poucas máis, pero ao final fai un corpus moi bonito, ademais cando a lingua estaba moi viva, porque a sociedade agraria naquel momento estaba moi viva. Non sei exactamente, nunca as contei, as fichas que son, poden ser 2.000 ou 3.000, por aí andarán. Eu descifrei casi todas, quedaron, creo que son 25 fichas que está a palabra, pero que non pon absolutamente nada na descripción da palabra, e hoxe están perdidas. Ainda algunha hai unhas semanas con unha das plantas, que é a briza, que está recollida en Pezós, e el pon que tiña unha rama desa planta metida nun peto, é o que pon, pero non pon nada máis. E agora xa din con ela, xa sei cal é. E esa non está incluída dentro do dicionario, porque o dicionario, como digo na introducción, é un proceso aberto. Entón, teño xa unha edición en Amazon e xa está ampliada. É dicir, imos por a segunda edición, está esgotada. Teño que falar co Servicio de Publicacións da Universidade de Vigo, que hai que decirlle que o agradecemento a Enrique Costas, que foi o meu director de tese, que apostou por esta cuestión. E eu pensei, realmente van ser 4 frikis os que merquen este dicionario, e ao final hasta véndese en Asturias, aínda que en Asturias está nunha posición máis ben de censura por parte das institucións. É dicir, digo claramente, é dicir, se hai un rexistro nas bibliotecas do dicionario e ese rexistro non aparece o dicionario, é que hai censura.
É dicir, se eu dou un dicionario a unha biblioteca e non aparece no registro das bibliotecas, onde está ese dicionario? Non está visualizado. Exacto, non está visualizado. Cal é a cuestión? Pois que a Academia da Lingua Asturiana, que é un caso moi particular en toda Europa, unha academia dunha lingua tutela, que tutelou pola parte de atrás, e iso debémolo a un presidente asturiano con ascendencia galega, e a ascendencia é unha viega, da Pontenova, Trevín e de Santalla de Ozcos, que lle deu a tutela pola parte de atrás nun momento dado. Entón, eles teñen unha secretaría con unha señora, digo claramente, porque a palabra señora non me deixan decirlo, por exemplo, na Voz de Galicia, e é unha señora, Carmen Muñiz, que non sabe nin unha palabra de galego. É dicir, que poñen nunha secretaría de galego de Asturias a unha persoa que non coñece nin a comarca nin unha sola palabra da súa lingua ou da lingua que pretende protexer cando lle fan os discursos. É realmente un caso paradigmático. Entón, moitas veces desde a Xuntar o que piden é unha academia nova, unha academia do galego de Asturias. Eu son representante pola parte galega, Real Academia Galega, desa comarca. Hai pouco morreu o representante de Cáceres, que debería a Real Academia Galega poñer outra persoa, pero parece ser que esta Real Academia Galega non o está facendo. Entón eu son da etapa de Barreiro, e Barreiro tivo a sensibilidade de nomear un membro académico non correspondente por parte de todas as comarcas que estábamos fora. A min pedíronme a de Asturias, eu en Navia, cunha carta que a día de hoxe non coñezo, de protesta da Academia da Lingua Asturiana, que algún día terei que ver, porque me dixo o presidente que era bastante forte, e gustaríame vela. O do Bierzo, Heitor Silveiro, o de As Portelas, en Zamora, Felipe Lubián, que é o alcalde de Lubián, e por Cáceres, por as Ellas, foi Frades, que morreu hai uns anos. E a partir de aí, pois, foise máis ou menos tamén internacionalmente, co Consello de Europa, a Carta de Linguas Minorizadas que foi aprobada polo Estado español, que puidemos legalmente ir cada ano diversas asociacións a reivindicar o que era a nosa causa lingüística. A partir de aí, pois... Metimos cuña. Metiches cuña. Sí. Metiche cuña e metiches moitos temas agora no tableiro. Hai un, antes de que se me esqueza, que para moitos os que estean escoitando e pensen que isto é unha cousa de 4 frikis, hai que ter unha cousa clara, que o galego, ese galego de transición, non, que se fala fora dos límites administrativos da comunidade autónoma, da parte asturiana, que é tan galego como o que se fala deste lado, e que incluso parte deste galego do galego de Asturias ten os mesmos trazos nun concello galego, como tal, como é Negueira de Muñiz, non? Exactamente. Que decir que é curiosísimo, que tamén evidentemente hai, decir, toda a franxa entre o Eo e o Navia tamén inclúe un concello administrativamente totalmente galego. É dicir, chegaríamos á contradición de que Galicia sería trilingüe. É dicir, falaría galego, falaría castelán, español, e falaría eonaviego en Negueira de Muñiz. Sí, sí. É dicir, chegaríamos a este absurdo. Sí, sí. É dicir, o mesmo que se fala en Negueira, falas en Ibias. As mesmas terminacións, mesmo chegan a Fonsagrada. Entón, é totalmente absurdo a implicación de eonaviego, porque eonaviego é un termo inventado polo galeguismo, ademais, pero como xentilicio, nunca como lingua. Claro. Habitante entre o Eo e Navia. Exactamente. Non lingua que se fala entre o Eo e Navia. Ademais, a ver, é moi atinado o termo. Foi por Xavier Frías Conde,
a ver, xa viña dunha tradición anterior, hai moitos escritores que pretendían poñer un xentilicio na comarca, pero non foi popular. Por exemplo, José Luis Pérez de Castro, que era das Figueiras, chamáballe eoarios. É dicir, inventaron varios termos, pero ao final, popularmente, o que quedou foi eunaviego. É que agora un termo usado e inventado desde o galeguismo sexa utilizado dunha forma torticeira por parte da Academia de Lingua Asturiana para convertilo nunha lingua no século XXI, e que non sei como chamarlle. Sí. Bueno, é o mesmo, comentábamoslo, penso, no outro episodio, o mesmo que se fai co catalán de Aragón, sí, chamándolle la pau no seu día. Bueno, é esa maneira, a maneira que fai o tamén de na Francia máis centralista, como se chaman esos dialectos que din eles de patois e tal, para un pouco para pois menospreciar o occitano, o que fan as linguas con outras que están en loita. Eu teño aquí o dicionario, Carlos, son bueno, casi máis de 800 páxinas, mesmo ten un apéndice gramatical ao final. O vocabulario chega evidentemente á letra Z alá pola páxina 778. Canto leva? Falabas antes das fichas, falabas de que xa tú tomabas notas de pequeno. Si, esqueceuseme que eu incluín as fichas de Damas Alonso dentro do meu dicionario. Claro, este é un traballo que xa pues, non me so son dicir... 10 anos. 10 anos de traballo. Metín refrais, xiros, porque interesábame tamén a tradición popular. Eu son máis ben da parte de etnografía. Entón, tampouco me gusta unha definición moi seca, moi de un termo. Por exemplo, se poño o cruceiro, poño os cruceiros que hai no Eunavia. É dicir, se poño capilla de ánimas ou peto de ánimas, poño os petos que hai. Citos, non os describo, porque senón non acabaría. Pero gústame, se hai un xogo, non me gusta poñer xogo popular. Pretendo, por exemplo, o xogo da patefa, que é moi popular, parecido ás billardas que existen en Galicia, todo este conxunto de xogos, gústame describilos. É dicir, non poñer a palabra patefa e poñer xogo popular, senón explicar máis ou menos pois onde están as liñas, os xogadores que xogan, etc. Igual que nas cartas da baralla, que hai múltiples acepcións. Por exemplo, aquí na palabra mau vexo que efectivamente tes 19 acepcións, algunha por exemplo a número 6 relativa a Vilanova de Ozcos, cada un dos mangos superior e inferior dunha gadaña, ou por exemplo a número 15, 3 unidades de froita, ovos, papel, que serían Tapia de Casarego. E despois efectivamente daslle unha volta á cuestión máis polo lado etnográfico, as expresións, os refráns, a mau calente, a mau purrida, chegarlle a mau al cul, como os didos da mau, dar a mau da baixo, mau e mau, perder a mau, ter boa mau. É dicir, é un espectáculo porque podes ver un pouquiño. Si, aí son da escola alemana de Krieger. É dicir, son da parte etnográfica que se chama Palabras e Cousas. Entón, que era os vellos etnógrafos galegos, Risco, todo de Parroquia de Velle, é dicir, el Bencho 6, San Xoán de Moreiras, é dicir, toda esta parte que se perdeu na República despois da guerra, todos esos estudos tan bons que se fixeron en Galicia, eu son desa escola. Entón, é unha escola moi xermánica, é certo, que a de Krieger, por exemplo, aquí en Lobeira estivo un dos seus discípulos. Bueno, eles eran acusados de espías nazis, porque o que facían era facer informes que despois acababan en Alemania. Chamábase a Escola de Hamburgo, que foi bombardeada por parte dos aliados e perdeuse aí todo un material precioso. Pero algúns deles recuperáronse
curiosamente, Walter Evelyn, que foi polo Eunavia, pero foi polo interior, e a Diputación de Lugo ten fotografías de Walter Evelyn, e hai algunha obra tamén de Walter Evelyn que se recuperou. A verdade é que estes nazis marcharon casi todos a Argentina, a Universidade de Mendoza. Entón, houve un etnógrafo catalán da zona de Aneu, e que foi hasta ali, que fixo a tese, e o que fixo foi comprar todo o arquivo a viúva. Entón foi realmente vendendo por cachos as distintas diputacións, Zamora, Euskadi, Asturias, Lugo, e faltan partes. O que pasa é algunhas creo que foron bombardeadas e non se van recuperar nunca. A de Lobeira, se non me equivoco, que hai xente en Allariz que o coñece, Xulio Medela, por exemplo, creo que foi Schneider, e hai varias fotografías que teño pola casa que encontrei en revistas alemanas, e verdadeiramente os estudos deles son fantásticos, porque van describindo ferramenta a ferramenta. O que lles vexo eu, que é o que eu intentei plasmar no dicionario, que é unha parte moi difícil de plasmar, porque unha ferramenta é un obxecto. A parte que non é fácil de plasmar son os estados de ánimo da xente, ou moitas veces que din por a parte sexual, que me acusan de poñer a parte sexual ou por poñer refráns que son machistas actualmente e tal, e digo, pero hai que plasmalos de todas formas. É dicir, estaban dentro dese mundo que hoxe podemos criticalo abertamente, pero que está aí. Entón, eu son da opinión de que hai que poñelo. Despois, cada un pode facer a súa crítica, e podese facer unha crítica constructiva dese tipo de refráns contra a muller, ou contra os LGTBs, etcétera, etcétera. Hai palabras, ademais, moi bonitas, porque, por exemplo, está para os LGTBs no Eunavia existe a palabra manflorito, que procede do inglés, man, de men, que é como lo de cachimán, que son os estibadores, non? Cachimán. É dicir, que eso se utilizase na zona da Arousa, creo, cachimán. Sí. Pero manflorito tamén ven dos mariñeiros. É dicir, os mariñeiros tiñan un léxico que ás veces pues, estaba collido de Bretaña ou de zonas inglesas. Efectivamente. Dice do home afeminado. Exactamente. Manflorito. Son diferentes. Manflower, creo que en inglés. E o cachimán igual. O cachimán igual. Cantos termos ten, Carlos, o dicionario? A ver, ten entradas, ten 32.000. Pero despois, claro, se sumas todo o que hai dentro, máis refrás e tal, que o fixo alguén contounas, por casualidade, creo que dan casi a 70.000. 70.000. Isto no ranking de dicionarios, este teu fillo, donde o colocamos? É dicir, si é que se pode clasificar, porque non todo é cuantificable nin clasificable, é un dicionario e punto, pero onde colocamos o dicionario do galego de Asturias? Non o sei, no ranking aí collesme, non teño ni idea. Na pata do sofá. Porque é que non sei exactamente. Estarános pensando está o do Bierzo de Sara, que eu non, a ver, que foi posterior ao meu, e que teño que agradecerlle que o fixese. E por que o fixo Sara? Por que o fixo ese dicionario do Bierzo? Asistiu a miña presentación en Vigo do dicionario. Claro, unha... E quedoulle a idea e dixo, pois vou tirar para diante e eu tamén vou facelo do Bierzo. A miña idea tamén era que alguén se atrevese a facer o das Portelas, porque das Portelas realmente hai un bo estudio feito na Universidade de Salamanca e feito outro por un policía daqui de Ourense, mañá, e realmente poderíase facer un das Portelas moi bonito. Temos unha... Sería a terceira pata
E despois hai unha serie de vocabularios da zona de Cáceres, das Ellas, que tamén é unha pena que non se xunten. Si, temos unha conversa pendente tamén nas Portelas con Felipe. Eu estaba pensando un pouco, digo, aqueles que teñan menos de 35-40 anos e digan, non queremos saber destas historias de dicionarios en papel, nós o que queremos é consultar, poder consultar isto online. Hai a posibilidade tamén de... Sí, está aberto na Universidade de Vigo con un convenio con o Ministerio de Cultura en español do goberno. É dicir, entras na Universidade de Vigo e buscas Dicionario do Galego de Asturias. Buscas Dicionario do Galego de Asturias e aparece. E podes descargalo en PDF. Podes descargar a miña tese tamén por un convenio co Ministerio de Cultura, porque din eu o permiso, e tamén despois o dicionario tamén podes descargalo. E para compralo, comentabas antes que se nos está indo das mans a cousa, que cada vez pues é máis difícil encontralo, hai non moitas librerías galegas. Normalmente a xente quere un papel, quere palpalo. Ese é o problema. Eu agora mesmo pois teño 4 encargos xa, pero non podo, eu non teño xa, é que non me quedan exemplares na casa. Canto custa, Carlos? É irrisorio, 15 euros. 15 euros, unha auténtica obra maestra, como decimos. A ver, eu sempre dixen que había que poñer un prezo asequible, pero estou vendo, vin un libro antes de fotografías dunha parroquia galega e eran 30 euros. É dicir, o dobre do meu, e eran 45 páxinas. A ver, esta obra, claro, está dentro de unha universidade de Vigo, é diferente, móvese por outros eidos, non? Pero de todos os xeitos é un prezo moi asequible, 15 euros. Pareceme a min, para o tocho que é. De que estás máis orgulloso, Carlos, cando ves este dicionario nas túas mans? Que é o que máis che gustou de leválo a cabo? Que é o que menos? A resposta do público. A xente, non? Sí. Que é o que che di? Que é o que che chegou? Mesmo que me chegue xente que está nas antípodas de min. E eso sí que ás veces, porque a xente que é amiga, vale, é amiga, ou a que é da miña corda, como quen di, pero que cho diga xente que non é da túa corda, a min sí que me entra certo orgullo, ou certos organismos que nunca pensei que me iban a felicitar ou a parabenizar, non? Como o Consello da Cultura Galega, nunca o pensei. Porque este tipo desde afora un pouco que non... A ver, non houbo ninguna subvención, nin Consello de Cultura, nin Real Academia, nin Real Academia, nin nada. É dicir, eu puxen o diñeiro do meu peto e as viaxes, moitas veces con amigos, evidentemente. Foi a base de amor a unha comarca, non por... A min fanme gracia esta cuestión cando salen nos foros, especialmente nas redes sociais. Non, é que vivides dun chiringuito, é que eu non vivo dun chiringuito. É dicir, estas cousas ao final non sei se decir, pero é que a min eu perdín cartos si fago o que é o presuposto total, pero é que a min non me importa perder eses cartos. As mellores cousas saen da paixón. Sí, como di miña mãe ás veces, dice de causas perdidas, non? Pero ás veces tamén hai que ir polas causas perdidas. Eu penso que sí, non é só a cuestión de pasta. A ver, que a cuestión de pasta é evidente que é importante, pero eu, si costa 15 euros, eu non recibín ningún peso de todo o que fixen hasta agora. E tampouco pido. E das vendas destes 15 euros? Ainda non. Non sei. Algo, como dicía outro, algo mereces. É dicir, o autor, máis alá do altruismo... Con que este aí, pareceme xa unha gran lanza para abordar o que é a loita do galego de Asturias. Non... é como digo eu, é que me sinto moi orgulloso de que xente que o teña e que achegues a min e que me diga, é que consulto
todos os días, e que eu miro, que eu teño de libro de cabeceira, que era o que decían meus avós. Entón, iso é o que a min verdadeiramente me enche. O outro, a parte de diñeiro, a min non son desa parte. Non son de chiringuito. Xa, está claro. Todas esas viaxes, digo, Carlos, que fixeches tamén á zona, entendo eu que co cuartel xeral ali en Castropol ou por ali pola zona, tiveches que visitar moitas casas, falar con moita xente, entendo tamén que terás moitas anécdotas, non, alrededor desa recollida. Supoño que habría xente máis aberta e xente menos receptiva. Boas e malas. Normalmente son boas, é dicir, a xente é moi receptiva. Parece que non, pero a ver, en público din unha cousa, en privado dinche outra. Pero normalmente si aceptan bastante ben participar, non teñen problema. E mesmo hai xente que despois de sabelo escribiu, aínda siguen escribindo hoxe e mandando palabras. É o que me chama a atención. Entendeu que pode haber segunda, terceira, cuarta edición ampliada? Mima tanto, xa non sei, vou morrer co dicionario. A ver, a min é o que me chama a atención. É dicir, se eu, que son unha persoa máis ou menos, que digo eu, un ninguén, son capaz de facer un dicionario dunha comarca de casi 800 páxinas e tal, non entendo como nas redes non existe un dicionario dialectolóxico galego. Tiña cabelo. Porque a mí non me vale un dicionario de dicionarios, aínda que está ben, que é unha recompilación de todos os dicionarios que existiron, pero as descripcións moitas veces son en español, moitas veces repetitivas, porque os dicionarios íbanse repetindo. Millor é o de Eladio, pero ían collendo uns dos outros tamén. A min esa parte non me vale. É dicir, eu querería o que é un dicionario dialectolóxico de todo o que é, pois o que chamaríamos a galeguía, non? Como le chaman a lusofonía, a galeguía que inventaron certos sectores. Entón, tería que poñerse, non sei, decir, uns medios para facer eso. Porque a min, algunhas institucións galegas din, no, é que temos recollidos 3 millóns de palabras e están aí na neveira. Vale, pero iso hai que trasladalo para que eu coñeza a xente. A ver, hai palabras da Allariz que eu non coñecía, que descoñecía completamente. Poula, Lameiro, eu son da zona do norte de Lugo, da Mariña, son da zona do Eunavia, é dicir... Como lle chamades os lameiros alá? Prados. Entón é un prado, pero é que eu outro día, a fin de semana, estiven facendo o traballo etnográfico por Ponte Candelas e chamou a atención que ali nin prados nin lameiros, chamanlle veigas. Veigas. Entón, para min unha veiga é outra cousa. Entón, todo eso tiña que estar recollido nas redes, con unha serie de fichas e tal. É que xa non vou mirar o dicionario da Real Academia Galega, é que xa a min acéndeseme, é que xa non poño nin suxerencias. E formo parte da institución, pero unha cousa é formar parte da institución e outra cousa é non ver as cousas. É dicir, cando realmente hai críticas porque se pon unha palabra da filosofía alemana que empeza por W, esa innombrable que casi non se sabe, pero que despois faltan unha morea de palabras nese dicionario, e podes encontrar megalito pero non megalitismo, ou é dicir, a familia desaparece, non aparece, non sei os criterios esos de poñer non recomendable uns termos sobre os outros. En ningún dicionario ponse isto é menos recomendable que o outro, é que me parece despectivo ás veces. Mesmo eu fixen correccións referidas á muller que estaban aínda no dicionario. Posuir, poñía preferentemente as mulleres, e houve unha crítica bastante gorda sobre ese verbo, e eliminouse a referencia a muller, porque posuir, podes posuir moitas cousas. É dicir,
que necesitaba unha revisión a estas alturas, pero é que de facer o dicionario casi inteiro. Eu xa paso de facer suxerencias. Ademais, a mí non me pagan por facer suxerencias. É que é moi bonito tamén facer suxerencias. Ves o dicionario da RAG moi mellorable? É que non sei como definilo, porque eu cada vez que fago un informe, estou facendo un informe agora para un grupo en Ames, e hai palabras que realmente non entendo por que están e outras por que están, que para min o verbo enterar, según eles pode ser un castelanismo, enteráchete, pero para min é un verbo xenuinamente galego. Eu sempre utilicei e sempre utilizaron todos os meus devanceiros. Non podes, tens que poñer saber, tens que andar buscando sinónimos ás veces. Curiosamente, moitas veces miro o Extravís, que é moi bo dicionario. É dicir, ou teño que mirar o portugués. É dicir, como é posible que a estas alturas a Real Academia Galega non teña un dicionario na rede que sexa unificador, óptimo, que sexa bo, e que colla moitas palabras que pode coller dialectais, que tampouco pasa nada, tamén as collen outras linguas. É dicir, a cría do salmón, é dicir, que non está, é dicir, as diversas, os netos, bisnetos, todo eso teñen nomes, están no meu dicionario. Aún non me acordo de toda a relación, pero eso non está no dicionario. É dicir, pediuse no seu momento, ademais, tamén. É dicir, para que eu entenda, Carlos, buscar, por exemplo, un dicionario da RAG, camións, que me puxera normativo, e despois que me puxera entre paréntesis tamén camións en bloque central, camióis zona oriental. Sí, podía facelo nun apartado de observacións, non pasaría absolutamente nada. A ver, que poñería a palabra arriba que deberías empregar, porque todos temos que ter un estándar, como todas as linguas, sí, pero despois abaixo que poña. Pero é que despois mesmo hai definicións dentro que ás veces quedanse curtísimas. É dicir, cando te metes en informes técnicos, como me acontece a min, ás veces, a ver, eu teño aí, bueno, do meu director de tese, que decíame sempre, Carlos, tira para adiante, pon a palabra. É dicir, pero é que non é así. É dicir, é así, realmente eu tiro para adiante e poñoa. Pero é que todas as veces que estou facendo informes para institucións, estou me encontrando con palabras que non están no dicionario da RAG. Entón, é que aí hai unha insuficiencia non pequena, senón moi grande. A ver, que hai vocabulario respecto da madeira, do ferro, etcétera, sí, pero están feitos por universidades como a de Vigo, é dicir, non pola RAG. Entón, realmente que está facendo o seminario e a xente que leva o dicionario, e non quero nomeala, que está facendo? Que me expliquen. Porque se eu son capaz de facer de unha comarca de 18 concellos máis un o de Negueira de Muñiz, eu creo que hai xente con un equipo que se pode facer un dicionario dialectolóxico de toda Galicia máis as comarcas extremeiras e mesmo Cáceres, fabuloso, e que sería, pois, boísimo, e poñelo con as palabras técnicas tamén, por que non? E eu aí sinto moito, pero son partidario de coller as palabras técnicas máis achegadas ao portugués, non andar con cousas que son completamente calcadas do español. E eche dicir, se ese dicionario pan-galaico ou da galeguía se pode unir ao tronco común do portugués? O norte de Portugal, en moitas palabras, é exactamente igual co noso. Non o de Lisboa, pero do norte, eu que veraneo en Portugal moito, Machado dino a todas horas. É dicir, e dicen Machado, non dicen Machado. É dicir, que pareceme increíble a estas alturas, e que non están recollido. E fan
e digo así, ao mellor métome nun lío, pero dame exactamente igual, porque eu son así, bastante kamikaze. Fan hai pouco un vocabulario de aves de Galicia e España. Non ten nada que ver. Como que Galicia e España? Terás que poñer Galicia. A min non me preguntan e a miña tese está nesa bibliografía, pero non inclúen ningún termo que o saiba. Son moi diferentes as aves en galego e as aves en español. Exactamente. Pero por que tes que facer a comparanza con España? E despois cítase Portugal, no, como se dice na bibliografía. Pero por que tes que poñer no título Aves de Galicia e España? Real Academia Galega. Ou somos a Real Academia Galega ou somos a Real Academia Española? A ver, eu podo entender perfectamente que poñan bubela a bubilla. Vale. Eso podo entendelo, pero eso non é un diccionario de traducción galego-español. Pero, que significado ten poñer aves de Galicia e España? É que a min, en que estamos, en que correlación estamos? E o Estravís onde colocamos en toda esta retaíla de diccionarios? Porque tivemos o gusto de falar con el. Outra iniciativa particular. Outro homo feito a si mesmo, loitador, que aí está cos anos que ten, cun diccionario espectacular. E xa non me vou meter na loita esta illacionista, reintegracionista, que me parece totalmente absurda, porque realmente estamos na mesma fronte, porque realmente o que temos que facer é tirar polo galego, que nos está copando todo é o español, en todo, especialmente na mocidade. Entón, eu o Estravís, e sorpréndeme que hai certas institucións que podes tildar de illacionistas, pero cando ves as ligazóns ao Estravís, como a Universidade de Vigo tamén. É dicir, que pa min, digo así, e non me caen os anéis, por decir, é un diccionario fabuloso, moi ben feito. Pero é que se o poden facer o Estravís, ou podo facelo eu, pode facelo Sara, máis aínda unha Real Academia Galega ou un Consello da Cultura Galega ou quen sexa, é dicir, ou mesma Xunta, é dicir, pode facer un diccionario fabuloso con un equipo que se ten que pagarlle, pois que lle paga. Tamén hai subvencións para outras cousas bastante máis menores e sin importancia. Pois eu faríao, pero é que é unha eiva que temos importante. O asturiano ten un diccionario en rede, dialectolóxico, que o teña o asturiano e que non o teña o galego, dá que pensar. Pois dá moito que pensar todo. Aquí estamos os que vivimos dos chiringuitos, unhos facendo radio subvencionada, que nos pagan por programa 500 euros, outros facendo diccionarios subvencionados tamén, que seguro que che pagaron a gasolina. Bueno, cousas da vida, ás veces bueno, pois o bo non é o máis remunerado. Temos que ir acabando, Carlos. Está sendo un placer terte aquí na túa casa política aquí en Allariz. Non sei se tes algún agradecemento especial. Eu vinche a cara relativamente emocionado nos premios Folgueira, pois celebrando un pouco, digamos, neste 2024 o maior exponente que se fixo polo galego de Asturias é este dicionario. E eu atreveríame a decir non só no 2024, senón que un traballo deste tipo, pois, bueno, merecería varios premios Folgueira, non só premios, sino o recoñecemento unánime do lado galego e do lado asturiano, de algo tan importante, non? Como é as palabras que queden aí vivas e que queden presentes para sempre, ainda que despois o importante é que se falen, evidentemente. Pero non sei se tes algún agradecemento especial ou algo que che veña á cabeza. Un atranco tamén que foi a edición coincidiu coa pandemia. Sí. Entón as presentacións en moitos sitios que se pensaba facer en Compostela, por exemplo, non se puido facer. Ese foi un atranco grande. Pero agora, bueno, poderíanse facer, pero claro, agora o libro xa está editado, non é o mesmo. Por riba eu tampouco podo ofrecelo porque nas librerías está esgotado. Ese é o problema.
pero eu xa teño máis proxectos na cabeza da comarca para facer. A cabeza non para. Non, no meu caso non para. Teño moitos fregados na cabeza, pero, bueno, espero, necesitaría 3 vidas, pero sí, a ver, estou dentro tamén do coordinador do vocabulario da Terra de Miranda, que leva a Asociación de Veciños da Hórrea. O meu parente Paco Veiga, que son unha asociación de veciños que se move moitísimo. Terra de Miranda, que Miranda? Miranda é a Pontenova, Río Torto e parte de Trabada. Os asturianos, bueno, pola parte asturianista tamén reivindican Taramundi e Santiso de Abres. É verdad que no arcebispado de Oviedo hai cousas relativas á Terra de Miranda, de Santiso de Abres e de Taramundi, que a min tamén gustaríame incluir. Tamén Pastoriza, gustaríame que se incluíse, porque realmente tamén esa parte, pero quería agradecer, porque eu tuve en varias charlas na Hórrea, que é unha das parroquias de Río Torto, e aí teño lazos familiares. Entón é unha asociación que se move muitísimo, especialmente en xogos populares, recuperou os bolos, teñolles moito cariño, e graciñas ás charlas que fomos dando, as cousas que fomos facendo, e é unha asociación con moi poucos socios e que ten moita xente na emigración, unha das máis vitais que hai na Mariña, e especialmente en xogos populares. Quixo facer, xa o tiñan desde o principio, facer como un vocabulario de toda a Terra de Miranda. Hai moita xente implicada nestes momentos que está recollendo palabras, que o está facendo. A mí nomeárome, creo que estou como coordinador ou algo así, e ao final pois vai sair outro tocho. E curiosamente é unha zona que tamén non ten vocabularios editados e que ten unha riqueza lingüística fabulosa. Si sai de 800 páxinas podemos equilibrar a pata do sofá. E isto solo nunha comarca de 2 concellos e parte do outro. 2,5. 3,5. É dicir, porque a Terra de Miranda históricamente solo en Trabada solo é a Vilapena e Vilaformán. Entón eu sinto-me orgulloso que a través do dicionario foi cando se puxeron en contacto comigo para facer tamén un desa zona. Sería moi interesante un da Fonsagrada tamén, porque ten uns aspectos lingüísticos moi bons a Fonsagrada, pero é moi extensa. Pero poderíase facer por comarcas, indo pouco a pouco, e ao final faz un corpo lingüístico galego fabuloso. Hai moita palabra medieval e moita palabra que chama a atención de que temos un substrato común. Por exemplo, a palabra que localicei en Ibias, que me chamou a atención, embora, que está moi perdida en Galicia. Solo que en Ibias utilizan non tanto como aínda portugués. Tira embora? Sí, é máis ben cando morre unha persoa e din xa se foi embora, como en boa hora. É un aspecto moi medieval, pero é que hai palabras... A do portugués ven dai tamén. Tamén ven dai, exactamente. Entón, pareceme increíble que haxa un sustrato aínda aí común, que aínda está latente e que está desaparecendo. Faca, a palabra faca, que é a coitela, vamos, que aínda en Ibias dice, é dicir, ou refrás como estes de, como é, de España non bo nin bon vento, nin bo casamento, recollido en Ibias, curiosamente. Cuidado Ibias, que parece... É dicir, eses aspectos que realmente coinciden co portugués. A ver, é certo que houve unha emigración portuguesa, pero a emigración portuguesa estaba moi relacionada coas obras do ferrocarril, non tanto coa parte agraria. Pero, bueno, si había canteiros
porque, por exemplo, si teño localizado Ozcos, por exemplo, as casas, a maioría están feitas por canteiros pontevedreses da Terra de Montes. Ves as escrituras e chama a atención, Fornelos de Montes. É dicir, hai curioso na arquitectura, que eso teño que escribir algún día, algunhas casas que teñen un chafrán que é unha esquina redondeada para que os carros non choquen. Pois eso é moi típico dos canteiros e pedreiros pontevedreses da Terra de Montes, e o nave interior está pragado de casas con chafrán. E despois ves as escrituras das casas e poñen o contrato para un canteiro galego e tal, que dormía no pallar cun xornal e tal, e é fantástico encontrar esas cousas, a verdad. Polo menos para min. Sí, desde logo. Ainda que isto dá para moitos debates, hai futuro para o galego de Asturias, ou estamos xa con esa morriña de vamos facer un dicionario antes de que se nos escape a cousa das mans para que quede a cousa no museo? Estamos ante un museo ou estamos ante unha realidade palpable? En parte eu fíxeno porque hai moitas palabras que están desaparecendo, pero non está pasando no Eonavia só, sino en toda Galicia. A ver, o que falaba a miña avoa non é o que falan a maioría da xente ou dos políticos. Eu vexo que o nivel de galego en Galicia baixou moitísimo. Eu non sei que pasa co ensino, pero mira que é fácil, porque é dicir, palabras, utilízase o verbo aguantar, pero caramba, os meus avós usaban aturar. Pareceme un verbo moito máis guapo, moito máis bonito, e pódese facer e a xente enténdeo. Entón é non sei, é un problema moi gordo, especialmente entre a mocidade, e non só é a inmigración, como di a Xunta, é dicir, é que o bombardeo continuo que hai por parte de xogos, de móviles, de redes, ao final está producindo esta reacción. Pero non pasa co galego tampouco, o catalán tamén está recibindo eses golpes. Euskera menos, porque é máis diferenciado e está gañando falantes, pero o catalán está baixando e o galego está baixando. Pero mesmo despois o español, que tanta unidade que falamos e tal, e aquí xa me saio do tema, pero despois hai un anuncio na tele precioso que fala de o diñeiro, como se envía o diñeiro nos distintos países latinoamericanos, non? E falan de Billullo, de Lucas, é dicir, La Platita, é dicir, a unidade, cando coñeces latinoamericanos, a unidade do español, é moi difícil, mesmo se hai un estándar, pero o que se nega ao galego, o que se nega ao catalán, non se nega para o español, non? É dicir, ti podes ir por Europa co español. Eu traballei en Rumanía e realmente o español non me serviu absolutamente de nada. É dicir, a elite romanesa, francés ou inglés? Francés, non? Francés, pouco ruso e realmente italiano tamén, pero esa idea de o Instituto Cervantes e a idea esta do supremacismo español, que ao final é supremacismo, a min é que fermeme o sangue cando o oso que é da miña zona, ollo, é dicir, a cuestión de que o español baixa a todo territorio non é certo. A lingua franca é o inglés, queirase ou non, o francés baixou moitísimo, pero o que se nega ao galego, que podíamos ter aí a Brasil, a Portugal, África, a ver, tampouco aí teño un dilema persoal, que son as distintas linguas indígenas de Mozambique, Angola, tampouco merecen o pobre estándar portugués, non? Sí. Pero comprendo que pode ser como unha lingua franca,
entre as distintas linguas autóctonas. Eu son máis de linguas autóctonas. Pero si temos ese mundo que non ten ni siquiera o catalán, no. É dicir, ben aberto aí, eu con brasileiro non teño ningún problema. E despois ves a TVG que fai programas totalmente chorras, en cambio Portugal, que está aí ao lado, é que non nos enteramos do que existe. Eu estou descubrindo moita música portuguesa, bueno, porque teño a televisión portuguesa na casa e vexoa, ou música de Río Grande do Sul, é dicir, música que xa é de hai anos e estou descubrindo agora cando teño 59 anos, porque se me limitou esa parte. Eu gustaríame coñecela de rapaz, pero non. Ou en Galicia a cantidade de grupos que hai musicais, culturais, e non existe unha axenda cultural na TVG que debería existir, é dicir, para promocionar o noso idioma. É dicir, eu podo falar en galego perfectamente hasta Porto, perfectamente, e ainda máis abaixo. O teu galego de Asturias. Exactamente. O teu galego de Ibia, se fai falta. A ver, que teño un sotaque diferente, que teño un acento diferente, vale, pero eso pásanos a todos e a todas. Pero, caramba, eu creo que as cousas hai que leválas dun xeito, e cando temos unha oportunidade aí, pero eu creo que estamos en mans de xente que non cree nun proxecto de país. Entón, o non estar nun proxecto de país, a lingua parece que tamén lles estorba. Entón, por moito que digan, pero bueno, aí está o plan ese que terían que derrogar. E despois as dimisións que se están producindo e que non din na televisión, como o responsable de Cultura e Lingua do PP, un concelleiro do PP de Bueu, que fala un galego perfecto e é neofalante, e cando os coitas, por exemplo, na canle esta ourensá de Noticias Dispersas, é dicir, maravilla como fala o tío, e dimitiu pola política lingüística que leva o seu partido. Xente como esa hai que mimala. Son moitos temas, Carlos, evidentemente, que nos darían para moitos debates. Hoxe centrámonos no dicionario galego de Asturias, con iso e con todas as aprendizaxes nos quedamos. Carlos Xesús Varela Aenlle, doutor en Filoloxía Galega pola Universidade de Vigo, licenciado tamén en Xeografía e Historia pola Universidade de Oviedo, máster en Desenvolvemento Local e investigador durante moitos anos, representante da Real Academia Galega, coa que és crítico, e é unha maravilla ser crítico, mesmo sendo parte dela. Bueno, vexo cousas boas e cousas malas, exacto. Evidentemente. Socio e colaborador, como dicimos, membro de Axuntar, activista e militante, persoa moi comprometida, como nos estás comentando, premio Folgueira deste 2024 por este dicionario fantástico do galego de Asturias, que lle recomendamos a todo o mundo. O gallá este a posibilidade de telo cada vez máis aí disponible para que a xente que queira e poida gastar eses 15 euros pois o reciba na casa, sobre todo para a xente entendo eu que é desa zona, e tamén non só, é dicir, para calquera galego ou para calquera persoa que estea interesada na temática. Graciña, foi un placer terte aquí na radio e participando no Galiportus. Eso un inciso, o dicionario está en Xapón. Non está... Hai un académico xaponés, non sei decir o nome, que está moi comprometido coa lingua galega, que traduciu Rosalía ao xaponés. Wow. E levou o meu dicionario. Veu a Santiago nunha visita e levou o dicionario. En Xapón xa está, en Argentina tamén está, e en Canadá. Agora só falta que estea en toda Galicia. Non está en toda Asturias, está en moitos lugares xa. Curioso. Un placer. Carlos, un grande abrazo, unha maravilla, e ata cando queiras. Moi ben, moitísimas gracias. Obrigado. Escoito Galiportus cada semana en Radio Illariz 107.2 de FM os sábados de 12 a 1 e redifusión sábados ás 10 da noite e luns ás 6 da tarde. Tamén na súa emisión online e nas emisoras da Coac FM Coruña. Se prefires, tesnos nas plataformas en iVoox, Spotify, Apple Podcast, Podgalego, Deezer e tamén no YouTube.
E non esquezas seguirnos nas redes, enviarnos calquera dúbida, proposta ou queixa a galiportuspodcast@gmail.com. Moi ben, pois ata aquí o episodio de hoxe do Marco, celebrando o Dicionario do Galego de Asturias con Carlos Aenlla aquí na radio. Esperamos que vos gustase. Aí escoitastes xa as nosas recomendacións sobre o programa. Nada máis que decirvos un forte abrazo a todas e a todos. Hoxe deixámosvos cun temazo, tamén moi galaico asturiano. Deixámosvos con Caamaño Ameixeiras, aí actuando con Rodrigo Cuevas nese 4 cousas. Chao, chao, obrigado. Ata a próxima. Hai no mundo que revolven o sentido. Amar é non ser amado, querer é non ser querido. Se me queres amor, se non regálate venme. O mundo eche valer, non falta quen queira verme. Si quieres que te lo diga, cantando te lo diré. Cantando tome amores, cantando sol viviré. Cantando tome amores, cantando sol viviré. Si quieres que te lo diga, cantando te lo diré. Quando me aperta un zapato eu non sei alargar. Como te suben querer e tamén te sei olvidar. Algún día por te vere abría 7 ventanas e agora por te non vere todas las teño pechadas.